Porque no mundo mingú a verdade. Puxen un día de ir a buscar onde está ela, fun preguntar. Dixeron todos buscan outra parte. De tal maneira se foi perder que non podemos máis novas ter. Xa non anda na Irmandade. Nos mosteiros dos frades negrados a demondía dixeronme así: non busques a verdade aquí, que xa son moitos anos pasados en que viva connosco xa. Non sabemos onde agora está, aínda ten dos maiores coidados. Porque no mundo mingú a verdade, porque no mundo mingú a verdade.